Bo día, un saúdo para todos aqueles que nos escoitades dende Radio Filispín. Esta mañá estamos con Carlos para falar deste Bakunin frente a Mars. Obrigado, Carlos. Obrigado. Eu comezaría preguntándoche pola biografía destes dous persoeiros que creo que influe moito na súa relación e nas disputas que teñen ao longo da súa vida. Non sei se nos podes dar unhas pequenas pinceladas da importancia a biografía destes dous homes. Nun momento determinado do libro subliño que Bakunin coñeceu moitos máis países que Marx. Aínda que, claro, ese coñecemento por forza tiña que ser superficial. En calquera caso, a vida de Bakunin en termos formais foi máis vistosa que a vida de Marx. Lembro que os seus primeiros 25 anos pasaran na Rusia, nunha familia nobre e abastada, no mundo rural. Pasou 3 ou 4 anos na Europa Occidental, detido, foi condenado 2 veces a morte na Austria e na Rusia, desterrado en Siberia, fuxiu, rematou en Londres e os últimos anos discorreran primeiro en Italia e despois na Suíza. A vida de Marx foi menos movida. Hai unha visible exageración cando se di que, falando en propiedade, Marx non tivo vida. Marx pasou boa parte da súa vida certamente no Museo Británico de Londres, nun traballo que creo que era extremamente meritorio. Onte na palestra aquí en Betanzos subliñei que o presidente argentino Milei afirmou no seu momento que Marx non traballara na súa vida. Non sei en que terá traballado Milei, pero en calquera caso Marx un vago non era. Era unha persoa dedicada con moito esforzo a analizar procesos moi complexos, de tal xeito que, aínda que as vidas son moi diferentes, bueno, cada quen ten as súas virtudes e probablemente tamén as súas carencias. Neste senso, son dous revolucionarios que fan unha crítica frontal ao poder establecido, ás estructuras de poder, pero teñen diferenzas, digamos, nesa crítica e a hora de estructurar esa crítica. Non sei tamén se nos podes falar un pouquiño desas diferencias entre ambos e a importancia que podría ter tamén esa crítica ao poder hoxe en día, que sigue sendo necesario facer e confrontar contra o poder. Cales son as diferencias fundamentais? Bakunin defendeu proxectos claramente descentralizadores, asentados no federalismo e na autoxestión. A posición de Marx ao respecto, admito que reclama instrumentos finos de análise, mas en calquera caso, era unha posición máis ben encaminhada a centralizar todas as relacións e a desbotar horizontes descentralizadores. Un segundo elemento que Bakunin creo que foi particularmente lúcido no que atinxe ao papel de intelectuais e sabios no proceso revolucionario. Unha materia que a Marx non lle interesou moito. Debo salientar o que ben sabes, Daniel. O traballo principal de Marx foi analizar a mecánica do capitalismo, de tal xeito que os seus escritos relativos ao futuro son escasos e non particularmente claros, de tal xeito que afirmar rotundamente que Marx non estaba interesado no papel de intelectuais e sabios é equivocarse. Simplemente, os textos de Marx ao respecto faltan. En fin, había diferenzas no que atinxe ao papel do Estado, aínda que se cadra, a pesar das apariencias, esas diferencias non son as grandes. Onte dixen na palestra que Marx sempre rexeitou a institución Estado, percibía Estado como unha instancia allea á sociedade enfrentada con ela, de tal xeito que a súa visión a respecto non era moi diferente da bakuniniana. Leva razón, en calquera caso, no que atinxe ao feito de que os dous asumiron unha crítica das estructuras de poder máis centrada no caso de Marx nas estructuras económicas e probablemente máis levada do designio de cuestionar o poder no ámbito político máis convencional no caso de Bakunin. E eu teño a impresión de que mesturar estas dúas capacidades é unha tarefa moi honrosa hoxe cando necesitamos urxentemente unha crítica do poder nas súas moitas manifestacións. Na certeza, naturalmente, de que as cousas mudarán moito coa pasaxe do tempo, de que moitos dos textos de Bakunin e de Marx hoxe probablemente non nos din nada sobre elementos centrais de artellamento das nosas sociedades.
En ese eido, Bakunin fai moita incidencia nesas organizacións comunais, moitas delas precapitalistas, algo que vemos tamén nese último Marx, un Marx pouco rescatado hoxe en día, parece que se está a comenzar a traballar moito máis nese senso, especialmente en do sur global. Non sei se a día de hoxe ese traballo segue sen facer e se existen tamén, digamos, lugares oscuros que aínda non temos estudados, lugares no que esa organización comunal precapitalista poida seguir existindo sen moito estudio. Eu reflexionaba onte, por exemplo, deses montes comunais galegos no que non temos un estudo realmente en profundidade. Parece que iso se esqueceu en certa medida. É verdade. Eu cada vez dedico máis tempo a, se non a estudar, sin a reflexionar sobre as sociedades precapitalistas. Isto ten que ver con unha percepción que abrazo cada vez con maior claridade e que me obriga a disentir de aquelas análisis que pensan que o capitalismo é un sistema omnipresente, omnisciente e omnipotente. Paréceme ben o contrario, que é un sistema cheo de fendas. A propia competición entre as diferentes unidades do capitalismo revela que este non é un proxecto particularmente racional. Xa sei que vou tomando un argumento moi persoal, mas para min eficiente. Creo que todas as persoas que tivemos a desgraza de traballar para un empresario privado, en determinado momento dixemos que era un imbécil terminal. Que era un imbécil terminal no que atinxe aos seus propios intereses, non aos nosos. Como podería ser que un sistema que é o produto da suma dos intereses e das conductas dunha chea de imbéciles terminais fose, porén, un sistema eficiente e exultante que resolve con claridade os seus problemas? Eu non o vexo. E hai unha boa parte da humanidade que aínda hoxe sigue a vivir nun grau ou noutro, obviamente, na marxe deste sistema. E eu creo que, no fundo, penso que se temos posibilidades de sair deste escenario tétrico no que estamos, isto depende moitísimo desas culturas precapitalistas fundamentalmente radicadas, claro, nos países do sur. Non quero enganarme, nos países do norte a nosa cabeza foi tan corroída que a nosa posibilidade de sair adiante é moi limitada. Eu dixen moitas veces que sospeito que o feitizo que o movemento libertario español anterior á Guerra Civil sigue provocando nunha parte da población ten que ver con isto, co feito de que a maioría dos seus habitantes procedían do mundo rural ou eran fillos ou netos de xentes orixinarias do mundo rural, de tal xeito que espontaneamente levaban consigo unha cultura do traballo colectivo e do apoio mutuo solidario. E quero subliñar o de espontaneamente. Cando o anarquismo penetra con moita forza na Andalucía das 3 últimas décadas do século XIX, faino porque os labregos andaluces lean Kropotkin ou Bakunin? Non. Faino porque chove sobre mollado, porque o que vivían desde a Idade Media na forma dunha cultura precapitalista facía que o anarquismo entrase aí con moitísima facilidade. En realidade estaba regando un terreno que xa estaba regado de antes. E isto cada vez me interesa máis. Lembraste que onte na palestra mencionei este personaxe fascinante que é Louise Michel, a heroína da Comuna de París, que a mí me parece que revela isto. Non era unha persoa culturizada, as súas posicións políticas non estaban marcadas polas súas leituras. A ver, tampouco quero desmerecer porque lía, non era parva. Era unha actitude vital que revelaba moitas das regras de xogo das sociedades precapitalistas, que, claro, na Francia de 1870 aínda existían con moita fortaleza. En ese eido, non sei se consideras que moitos tics que estamos vendo nesta etapa, digamos, final, ou esperemos que final dun capitalismo, polo menos dun modelo de capitalismo, no que moitas sociedades recuperan tradicións, recuperan novos xeitos de vivir, incluso existe esa añoranza pola vida no rural. Ti consideras que poden ser tics que as certas sociedades teñen imbuídos reaccións contra o capitalismo, cousas que se poden organizar para facer ver que este sistema, tal e como distí, non é algo natural, non é algo que teña que estar por sempre, non é algo que sexa propio ás nosas organizacións sociais. Non sei se isto pode ser un tic, é simplemente algún tipo de vía de escape ou agocha algo máis. Nos países do sur ou en moitos recintos dos países do sul agocha algo máis, claro que sí. Eu moitas veces falei de como en determinados escenarios se está a provocar unha fusión entre culturas precapitalistas e proxectos anticapitalistas.
As primeiras achegarían a espontaneidade da organización social e as segundas unha cultura política, unha vontade de analizar os feitos, e creo que estes procesos son mutuamente complementarios. Mas debo confesar, Daniel, que he volto a algo que mencionei hai un momento. Sospeito que en boa medida, se as cousas van mudar, é en virtude da estupidez conxénita do capitalismo, non tanto da nosa capacidade de artellar un proxecto xenuinamente alternativo, que xa repito que no que atinxe aos países ricos do norte é unha capacidade moi limitada, non nos enganemos, non? Parece que a maioría da población dos nosos países sigue enfeitizada coa cultura do consumo, a productividade e a competitividade, e admito que sair disto non é unha tarefa nada sinxela. E non estou a falar da xente que anda por aí pola rúa, falo de min mesmo. A nosa capacidade de romper coas regras de xogo é moi limitada. En calquera caso, volto ao argumento, temos que ollarnos no espello de moitas das xentes que viven nos países do sul. Pareceme que ti coincides con esta percepción dos feitos. Totalmente. E vemos tamén, ao longo do libro, se fai unha crítica ao marxismo moi etapista, digamos, moi determinista. Un primeiro Marx que ten unhas ideas que defende cuns procesos que parece que todas as sociedades teñen que caminar, como se fora casi unha regra obrigada, da que non se pode romper. Pero o último Marx parece que fai unha crítica a eses postulados, ten unha evolución como calquera outro pensador, no que fala, por exemplo, das comunas rusas, nas que di que se existe un proceso revolucionario, obviamente pode rachar con esas regras do xogo, pode racharse con esa liña temporal e que non é algo imposto. Isto é algo que o marxismo occidental parece que non comprendeu ou non quixo comprender. Non sei se ese Marx que reflexiona sobre a súa propia obra ten máis liñas de conexión co pensamento que defende tamén Bakunin nesa primeira internacional. A pregunta sería, eran tan fechadas esas liñas ideolóxicas ou puido existir unha vía de contacto, digamos, se os herdeiros desa discusión ampliaran un pouco as súas miras? Primeira cuestión, o Marx tardío aos meus ollos é un pensador moi interesante, mas debo salientar, esta foi a tese que defendín hai anos cando publiquei un libriño sobre o Marx tardío, que entendo que as mudanzas que operaron no seu pensamento tiñan pouco que ver coa liorta na internacional. Isto importa salientalo. Digamos que alguén podría deixarse levar pola tentación de afirmar Marx sae un pouco zangado da internacional e entón unha maneira de reconstruir o seu equilibrio é recapacitar sobre algunhas cousas que fixo mal. Non creo que isto acontecese. O que acontece é que Marx sae tocado da desfeita da internacional. A obra de Marx na Francia nese momento está manifestamente censurado. O eco que ten os seus textos na Alemanha e na Inglaterra é limitado. E, porén, nun país afastado como Rusia, hai un interese crecente. O Capital é traducido para o ruso, algo que non deixa de sorprender que a censura zarista permitise colocar iso, mas a censura zarista consérvase. Os documentos, di, este é un libro tan longo e tan incomprensible para un obreiro que non importa que apareza por aquí. E Marx síntese repentinamente interesado por moitas materias que até ese momento non lle interesaran. E creo que é un home que ten unha coraxe intelectual formidável a hora de revisar moitas das súas percepcións. Descubre o mundo dos campesinos, dos labregos, descubre, como ben mencionaches, a comuna rural rusa. E isto abre un camiño moi interesante. Mas volto que dixen hai un momento. Non é Bakunin o interlocutor conveniente para este Marx. Probablemente o interlocutor conveniente é Kropotkin. Mas debo salientar que Kropotkin non coñeceu persoalmente nin Marx nin Bakunin. Mas Bakunin é unha persoa... Kropotkin é unha persoa claramente interesada polas comunidades primitivas. O apoio mutuo, ese libro maravilloso, presta unha rotunda atención ao que acontece nos países do sul. Tamén ao que acontece na Europa, na perseverancia desas culturas precapitalistas. De tal xeito que eu dixen onte que sospeitaba que se na internacional se tivesen confrontado o Marx tardío, este Marx moito máis aberto, e Kropotkin,
se cadra teríamos encontrado unha vía moi interesante e estimulante de reflexión crítica sobre o mundo, no que as carencias das dúas partes terían experimentado unha limitación moi notável. E dixen tamén que sospeito que as persoas que tentamos mergullar nestas posibilidades, en realidade bebemos ao mesmo tempo do máis tardío de Kropotkin ou da tradición anarcocomunista. En este senso, parece tamén que comeza a agromar ese pensamento, podemos decir, proto e antiimperialista. Empezan a preocuparse máis por esas imposicións das potencias do norte contra os povos do sur. Marx, nesa viaxe a Alxeria, tamén descubre aquí unha opresión colonial abafante que non só actúa nun eido económico, senón tamén cultural, facendo desaparecer toda unha cultura dun pobo, atinxindo tamén a fala, e aquí empeza a investigar tamén por as formas comunais da África, Rusia, profundiza en Alxeria. Digamos que neste senso a cuestión nacional, a cuestión do imperialismo é algo que fai adiantar posicións. Podemos, onte falábamos, por exemplo, a postura de Marx, digamos, dun Marx primario, na que se apoia, por exemplo, a conquista dos Estados Unidos polo México, tamén un Marx que fala de que para ter debe preceder unha revolución en Inglaterra para unha liberación dos obreiros de Irlanda, pero ese Marx tardío muda totalmente esas posicións e fala xa da necesidade dunha revolución independentista en Irlanda para unha revolución proletaria tamén no eido inglés. Non sei nese senso como evoluiu a cuestión nacional. Aquí na Galicia é algo que nos interesa moito tamén neste campo. Non son un experto na materia, Daniel, de tal xeito que a miña resposta rescataches ese viaxe tan interesante de Marx a Alxeria. Debo subliñar que non foi unha viaxe con vocación de estudo, era unha viaxe por problemas de saúde. E eu pensei, por certo, cando tive en coñecemento hai bastantes anos desa viaxe, que Marx regresara a Xiña, a Francia, porque non lle gostara o que había. Despois descubrín que os feitos se adaptan mellor ao que retrataches. Percibe con fascinio a sociedade bereber. Formas de comunismo primitivo, sociedades precapitalistas con valores moi rexios que suscitan a admiración en Marx e que, en efeito, provocan a aparición por vez primeira na súa obra dun impulso claramente antiimperialista. Salientei antes que o Marx maduro, prácticamente toda a súa vida, pensou que o capitalismo debía ser un aspirador que fose absorbendo formacións sociais atrasadas. E claro, con estes vimbios era difícil artellar un proxecto anticolonial ou antiimperialista. Mas tamén me referín onte en Betanzos as carencias dos grandes pensadores anarquistas do XIX neste terreno. É obvio que contestaban as masacres, a explotación, a servidume, a escravitude, naturalmente, non faltaría máis, mas parecían pensar que a civilización occidental, como o máis maduro, era un proxecto que merecía ser respeitado porque estaba por riba do que supuñan as culturas características dos países do sul. E claro, neste escenario, pois de novo, un proxecto xenuinamente antiimperialista no lado dos clásicos do anarquismo era difícil. Tamén mencionei que, en realidade, os anarquistas de base que pasaron a viver nos países do sul tiñan problemas para entender que moitas das ideas que estaban a defender encontraban unha manifestación precisa nesas comunidades étnicas indígenas que, sin ser anarquistas, porque este é un termo que surxe no século XIX ao abrigo da Ilustración, desenvolvían prácticas obxectivamente libertarias. Creo, de calquera xeito, que tanto nas dúas tradicións o noso coñecemento da realidade mellorou moitísimo coa pasaxe do tempo. A veces, algúns amigos anarquistas pensan que fun moi duro criticando os clásicos anarquistas do XIX. Eran pensadores do XIX. Obviamente, o anarquismo posterior asumiu un discurso anticolonial consecuente, non? De calquera xeito tamén temos aínda que camiño que percorrer no que atinxe a estas cousas, non? Porque tal e como vai o planeta, parece que unha das tentacións consiste en encerrarnos sobre nós mesmos sin decatarmos de cal é o escenario de outros. Con un agregado que hoxe non existe un modelo alternativo
Eu lin hai unhas semanas o que creo que é o último libro deste analista italiano, Franco Berardi Bifo. En determinado momento asume unha comparación entre as movilizacións estudiantis en Estados Unidos nas décadas de 1960 e 1970 contra a guerra de Vietnam e as movilizacións dos últimos meses contra o xenocidio de Gaza. E el di que en 1960 eses estudantes pensaban que en Vietnam había un modelo alternativo que merecía ser defendido. Eu creo que non había tal modelo alternativo, mas en calquera caso, isto explicaba o impulso. En Gaza visiblemente non hai ningún modelo alternativo. Estamos cuestionando un xenocidio, mas non o estamos facendo porque pensemos que hai aí unha organización social alternativa. Creo que o que pasa é que moita xente nova se encontra nun escenario de falta dramática de horizontes. Sabe que o que ven é visiblemente negativo, mas non ten claro que é o que poden facer para artellar un mundo alternativo. E isto, claro, é unha das tarefas que fan que o discurso antiimperialista deba recuperar con unha lucidez nova, unha reflexión sobre o que temos diante dos ollos. E falabas agora un pouco dese presentismo que se fai moitas veces, faise no anarquismo, pero faise tamén desde posicións, digamos, dese marxismo máis clásico, máis eurocéntrico, dos pensadores clásicos a hora de decir que tiñan moitas eivas, digamos. Pero, digamos, moitas veces se reflexiona, por exemplo, no caso de Bakunin, pode ter certos defectos, críticas que se facía Marx, o propio Marx, críticas persoais que se facían, que podemos considerar racistas, podemos considerar fora dos tempos de hoxe, pero, sin embargo, non reflexionamos acerca, por exemplo, de Bakunin, de algo que eu considero que sería moi importante recuperar hoxe. Bakunin foi unha persoa que estivo a pé de barricada, foi unha persoa que perseguiu as revolucións, foi unha persoa que entendeu eses procesos a pé da rúa, a pé dos traballadores. Non foi un pensador afastado de todo iso. Non sei se bota en falta un pouquiño ese tipo de pensadores. Tes toda a razón. E neste caso, convén que fagamos unha comparación entre Bakunin e Marx. Até onde chega o meu coñecemento, Marx non pisou unha barricada na súa vida. Bakunin sí. Eu sospeito que cando eu afirmo no libro que a obra escrita de Bakunin é pouco interesante, é unha obra filosofante, dificilmente lexível hoxe, e, porén, carreta a presenza de relámpagos de lucidez extrema ten que ver con isto que mencionaches agora, con un coñecemento das persoas que probablemente lle faltaba ou non o tiña na mesma medida Marx. Aquí vale a metáfora do sabio que está nunha mesa no Museo Británico e que se cadra ten posibilidades menores de avaliar que acontece coa xente normal. De todos os xeitos, xa te decretarías onte de que eu propuxen unha pregunta que me parece que non ten resposta sinxela relativa a que coñecemento tiñan Bakunin e Marx no relativo ao mundo dos labregos e ao mundo dos proletarios, porque creo que os dous exhibían problemas serios en materia de coñecemento. Aínda que sospeito que a tonco que dixeches, no caso de Bakunin había certas capacidades de avaliación da conducta dos seres humanos, unha materia que Marx non lle interesaba moito, no ámbito de organizacións complexas. E de aí veñen, por exemplo, as súas críticas ao papel dos sabios e dos intelectuais. Mencionei onte tamén a biografía de Marx de Franz Mehring, este dirixente da socialdemocracia alemana, e hai un momento determinado no que asume unha crítica frontal de Marx, porque Marx criticou agremente o papel desenvolvido por Bakunin na Comuna de Lyon. Bakunin, creo que con enorme coraxe e con poucas luces, certamente, acudiu ás barricadas da Comuna de Lyon e era un home vello e doente. Mehring, creo que carregado de razón, dille a Marx, a ver un momento, tú podes introducir todas as críticas que son legítimas sobre si era unha tolemia, pero non desmerezas a persoa que tiña unha coraxe. Morreu solitario e máis ben abandonado, moi pobre. E creo que, por certo, o texto final de Mehring sobre Bakunin chama a atención sobre isto. Como podemos permitir que unha persoa desta magnitude morra nestas circunstancias? Isto, por certo, tú sabes, Daniel, que eu non sinto grande simpatía polos bolcheviques, pero os bolcheviques sí captaron a grandeza como revolucionario de Bakunin. Para alén das diferenzas, dixeron,
este é un señor que merece ser rescatado pola súa coraxe persoal de confrontación co capital. Con toda evidencia, Bakunin acreditaba no que estaba facendo, errado ou non. Ollo que non estou dicindo que Marx non acreditase. Xa dixen antes que este tipo de criterios que identifica a coraxe persoal e a capacidade intelectual son simplificadores. Bakunin non era parvo intelectualmente. Por certo, cando morreu Bakunin non consta que Marx dixese absolutamente nada. Mas uns anos despois, Engels emitiu unha frase misteriosa que decía: Bakunin foi unha das poucas persoas que entendeu perfectamente Hegel. Non sei que significa esta frase, porque non é certo a mergullar que significado hai, mas pareceume no seu misterio unha frase interesante, porque obviamente era unha louvanza, non? Nese senso, eu penso que existiu máis respeto do que se puido chegar a mostrar por ese, digamos, esa disputa enconada na primeira internacional. Non sei que leccións podemos escatar dun proceso que realmente, ti falabas onte, eu estudando penso que tivo tamén un componente persoal, un componente de medo, de dúbidas, de pensar ás veces que o outro está máis confrontado ás ideas dun propio do que realmente podía estar, e que esa disputa parece que foi medrando sin senso ningún. Ás veces parece que se levantaban barricadas entre posturas que o que tiñan que facer é simplemente un diálogo, aínda que fora unha disputa de poder, pero existiu realmente ese medo a que outro quixera controlar e borrar do mapa as ideas. Digamos, Marx tiña medo a que Bakunin quixera controlar a Internacional e Bakunin tiña medo a que Marx quixera dominar o proxecto da Internacional. É verdade. Creo de todos os xeitos que debo salientar que a relación entre estas dúas persoas non sempre foi mala. Ollo con isto, porque parece que desde que se coñeceran estiveran enfrentados, non é verdade? Salientei onte tamén que Bakunin admiraba a obra teórica de Marx e que mesmo nos momentos de maior tensión na Internacional afirmou que o traballo de Marx no ámbito do asentamento teórico da Internacional era decisivo, non? Tamén dixen onte que sospeito que a ton con que suxeriches estes dous personaxes ao abrigo dunha liorta moi forte acabaron por defender posicións que probablemente non eran as que abrazaban espontaneamente. Isto pásanos a todos en algún momento da vida, non? En fin, eu dixen onte, acolléndome a unha opinión que escoitei nos beizos dun colega en Toledo a semana pasada, que, aínda que a colisión internacional foi dura, non foi incapacitante para as dúas partes. Foi, en trocas, moito máis duro o que aconteceu despois da Revolución Bolchevique, e que neste caso as pontes prácticamente se pecharan. E eu creo que hai que reabrir as pontes. Eu descrévome ás veces como un socialista de fronteira que procura o diálogo entre tradicións, no bo entendido, claro, de que ese diálogo ten que ser con persoas coas que se comparten elementos fundamentais. Para min resulta moi difícil imaginar un diálogo con un leninista enardecido. Eu dixen onte que entendía que Lenin disentía do lema central da Asociación Internacional dos Traballadores. A emancipación dos traballadores debe ser obra dos traballadores mesmos. Isto non encaixa na cosmovisión leniniana, pero hai moitas correntes do marxismo que están abertas a este tipo de percepciones e que necesitamos tender pontes. Necesitamos, por dicelo de outra maneira, asumir exercicios de seducción do outro, que non carreten a descualificación fácil e rápida dos dous lados, non? Onte mencionei como hai uns meses, en Madrid, foi unha presentación dun libro dun amigo, fiquei abrallado de escoitar a primeira intervención no debate, que foi dun home que dixo: non has dicho nada contra os marxistas. Bueno, a ver, que resulta que se unha organiza unha conferencia ou unha palestra, por definición, ten que asumir un exercicio de demonización en virtude de que? Non entendo. Como lembrarás que afirmei que moitas veces escoitara nos beizos de compañeros libertarios unha descualificación persoal de alguén dicindo é un comunista. Eu fico abrallado. A maioría dos pensadores anarquistas que coñezo son comunistas. A CNT entrou na Guerra Civil Española con un proxecto comunista libertario, anarcocomunista.
Poñamos as etiquetas que queiramos, e aquí as etiquetas son precisas, non? Mas, si claro, entramos nestes debates ao abrigo da descualificación global dos demais, vamos mal. E o exercicio de seducción cada vez é máis necesario no momento no que estamos. Sen dúbida. En ese senso, existe, digamos que claros puntos en común nos que se fai unha crítica aos herdeiros do marxismo, especialmente eses herdeiros máis eurocéntricos, que teñen unha visión, digamos, máis mecanicista do pensamento de Marx. Pero non sei, a día de hoxe, dándolle a volta a esta torta, cales serían as críticas que Bakunin podría facer dos heredeiros do seu pensamento daqueles que se aproximan, se achegan por primeira vez ao pensamento de Bakunin. Te dicías, por exemplo, que che sorprendía moito algúns dos textos que se recomendaban de Bakunin para iniciarse ao mundo esas novas xeracións. Bueno, a ver, tú sabes que Bakunin encabezaba formalmente unha das grandes escolas do pensamento libertario do XIX, o anarcocolectivismo. E eu xa sei que desenvolvo unha reflexión que é un pouco burda. Si se trata de comparar o anarcocolectivismo coa outra grande escola, o anarcocomunismo, entendo que os anarcocomunistas eran xentes moi preocupadas por identificaren na realidade das sociedades antigas e modernas nos 5 continentes prácticas de autoxestión e de apoio mutuo, a lógica das sociedades precapitalistas. Isto é moi evidente no anarquismo ruso ao abrigo das revolucións de 1917. Daquela o que se enfrenta é o anarcocomunismo ao anarcosindicalismo, que se interpreta que é unha mercadoría que procede de Europa, da Francia, e que é allea ás estruturas tradicionais colectivistas propia da sociedade rusa. En trocas, Bakunin non sinte grande interese por estas instancias de comunismo primitivo, sociedades precapitalistas. O exemplo máis claro é a comuna rural rusa. Interesa de maneira rotunda a Kropotkin, interesa a Marx. Pero Bakunin só ve fendas, elementos negativos que existían, non o dubido, na comuna rural rusa. En este caso, entendo que Bakunin acaba por abrazar unha especie de anarquismo doutrinal, acaba pensando que dispón dunha especie de ciencia social que lle outorga certezas e que de novo ten que ser administrada por un grupo de intelectuais e de sabios, de tal forma que se achega a moitas das leituras extremamente delicadas da obra de Marx, que neste caso probablemente teñen algunha xustificación, porque Marx, repito, que non foi particularmente unha figura interesada en sopesar estes feitos, non? Entón, se teño que ser claro, no mundo xeral do pensamento libertario non simpatizo particularmente por Bakunin. Por iso prefiro falar deses relámpagos de lucidez, que non dubido que os tiña. Ademais, chamaban a atención sobre materias vitais, non son secundarias. Mas ben fixeches en rescatar o que dixen onte, cando eu escoito que un compañeiro ou unha compañeira libertaria quere introducir os seus fillos no anarquismo e o que lles fai é entregar un exemplar de Deus e o Estado de Bakunin, fico completamente horrorizado. Ese texto é completamente ilexível. Bastaría con seleccionar 4 páxinas de ideas moi interesantes que serían suficientes para enaltecer a figura de Bakunin, pero o texto en sí non é particularmente dúctil en termos pedagóxicos. Mas lembrarás que dixen que acontece algo distinto, mas que invita a chegar á mesma conclusión co Manifesto Comunista. O Manifesto Comunista é un panfleto maravilloso, perfectamente comprensible hoxe, mas creo que, por suposto, o Marx tardío botaría pestes, diría, non me saquedes este manifesto. Mas non hai que chegar ao máis tardío. Máis de 6 anos despois xa empezaba a cuestionar algunhas das regras de xogo expostas no Manifesto Comunista. Isto quere dicer que seguimos tendo problemas na procura de textos de vocación pedagóxica que expliquen cosmovisións complexas. Tanto máis, claro, canto que o planeta mudou moito que dificilmente poderíamos esperar que algo escrito na segunda metade do século XIX sexa plenamente convincente en termos de consideración do mundo contemporáneo. En este campo vemos tamén como no mundo do marxismo existiu unha evolución, saiu, digamos, o pensamento desa Europa máis fechada
vemos pensadores como Mariátegui, Amílcar Cabral, Ho Chi Minh, que fan unha adaptación, fan propio ese marxismo, fan unha das regras que eu considero básicas, que é esa análise concreta dunha situación concreta. Non sei se nos podes explicar tamén como evoluiu nese senso o mundo, tamén ese pensamento de Bakunin, dos heredeiros tamén dentro do anarquismo, nese sur global, como saiu da Europa e como se está a adaptar. A ver, teño que facer unha consideración en dous chanzos diferentes. O primeiro obrígame a salientar que, en realidade, na súa expansión internacional, o anarquismo no século XIX e en principios do século XX foi paradoxalmente tributario da expansión colonial das potencias occidentais. Até o ponto de que os pensadores anarquistas que agromaron na América Latina, na China, na Corea, en realidade teño a impresión de que se limitaban a reproducir os contidos dos pensadores anarquistas propios do continente europeo. No mellor dos casos, facían algún intento de adaptación á cultura política de cada lugar. Creo que isto foi o que aconteceu na China. Os pensadores anarquistas chineses do século XX, de principios do século XX, fixeron un esforzo de interpretar o anarquismo europeo axeitado á realidade local, pero a interpretación era claramente tributaria do anarquismo europeo. Nun segundo chanzo, porén, houve unha progresiva emancipación con respecto á pegada europea, non? De pensadores que se desenvolven nestes países e que non se limitan a reproducir os contidos dos textos de Bakunin, de Kropotkin, de Proudhon ou de Malatesta, sino que elaboran con vontade propia. Mas debo confesar que neste caso prefiro falar máis ben de pensadores libertarios que estrictamente anarquistas. Xa sei que esta distinción é discutível, mas supoño que entendes o que quero decir. O anarquismo é un corpo doctrinal europeo, os grandes pensadores anarquistas son homes brancos e occidentais, e entón hai, porén, toda unha chea de expresións que non beben directamente do anarquismo doctrinal, sino de prácticas cotidianas propias de autoxestión, de apoio mutuo, que non ten ningún sentido cualificalas de anarquistas, porque isto é, de novo, unha cosificación colonial, non? Sino que, de forma espontánea, revelan o que eu creo firmemente, que no ser humano hai unha matriz antropolóxica que o conduce a defender a práctica da autoxestión e do apoio mutuo. Certamente, unha complexión antropolóxica moi castigada pola lógica do sistema, mas que sigue pervivindo, non? Eu adoito dicer que no mundo contemporáneo entendo que hai unha evolución moi interesante de prácticas libertarias non necesariamente acompañada dun crecemento de organizacións identitariamente anarquistas, mas isto, lonxe de preocuparme, máis ben me parece que é unha boa noticia. Sen dúbida, cando estabas a falar, eu estaba a lembrar tamén ese cimarronaxe, eses escravos realmente coloniais que moitas ocasións escapan desa facenda onde están esperando xa para ser sometidos ao traballo, digamos, forzado. Hai unha experiencia moi rica nese senso tamén no Caribe, en que se dan organizacións que resisten durante anos, ás veces incluso décadas, que foi tamén estudada do mundo libertario, tamén foi estudada dende o marxismo. Non sei nese senso tamén se estamos a día de hoxe a virar as costas a outro tipo de experiencias que a min, salvando as distancias, me poden resultar particularmente interesantes e conectadas con ese mundo das resistencias e capitalismo que avanza, que somete todo, incluso o propio corpo e a propia vontade. Puño o exemplo do que está a suceder a día de hoxe nos Estados Unidos con a persecución totalmente absoluta contra o emigrante, no que se tecen esas redes de solidariedade, no que as novas tecnoloxías funcionan para intentar avisarse dos perigos desas, digamos, brigadas fascistas antimigratorias, nos que existe un apoio mutuo. Seguimos dando as costas a esas experiencias non tan organizadas. Moitas veces precisamos de poñerlle unha etiqueta, un nome, algo, antes de estudalo, de sentir esa paixón por velo de preto. Leva razón. Isto da vontade de etiquetar, como se un estivese absorbendo en proveito propio isto de gosto destes porque son anarquistas ou porque son marxistas, leninistas. Bueno,
A realidade é sempre moito máis complexa que as nosas etiquetas. Por iso, non sei se remedar ao Marx tardío que non decía eu non son marxista, eu diría eu non son anarquista, non? Son máis ben partidario desta xente que está a contestar a orde existente e que o fai certamente desde perspectivas anti-autoritarias. Naturalmente non abandono o miolo da miña percepción do mundo. Mencionaches o da cimarronaxe. Isto é máis interesante do que parece. Nese libro Anarquistas de Ultramar que publiquei, dedico algunha atención a este fenómeno. E leva razón, provocou nos sectores máis lúcidos do movimento libertario, porque outros creo que non habían. Como foi a relación dos anarquistas europeos que pasaran a viver nos países do sul do planeta nas 3 últimas décadas do século XX con este tipo de experimentos? Nalgúns casos foi unha relación fluida, mutuamente fecundadora. Isto aconteceu no México, Bolivia, en Perú, ao abrigo das comunidades indias, que se fusionaron con un proxecto anarcosindicalista. Mais na maioría dos casos ou a relación foi nula ou foi tensa. Ollo con isto. É certo que en moitos casos non podería haber relación porque as comunidades étnicas autóctonas foran exterminadas. Que relación se podía establecer no Uruguai? Si desapareceran os indios locais. Entón, claro, non podía haber. Pero noutros casos a relación foi tensa. Por que? Bueno, porque eses anarquistas europeos que eran xente moi valiosa en moitos ámbitos levaban dentro da cabeza boa parte dos códigos coloniais e, en certo sentido, transmitían eses códigos coloniais. E leva razón no que atinxe ao feito de que esta reflexión convén que a traslademos a hoxe. Non vai a ser que estea a acontecer algo similar e que desprecemos iniciativas se callar, por exemplo, porque non encaixan perfeitamente na nosa cosmovisión. Bueno, antes falei da necesidade de tender pontes. Isto implica, de novo, un exercicio de seducción que carreta recoñecer que ningún dos experimentos que un pode defender é perfeito. Eu sigo sentindo admiración polo zapatismo chapaneco e polo experimento de Rojava en Siria. Mas, claro, non son proxectos carentes de contradiccións de eivas. Ningunha sociedade humana é perfeita e, felizmente, nunca vamos conseguir crear unha sociedade perfeita. En este senso, falabas de Rojava e eu poño tamén o exemplo de Haití, no que vemos unha primeira revolución antiescravista, unha revolución con un componente claramente revolucionario, no que mesmo se chega a decir que todos os habitantes de Haití serán etiquetados como negros, porque son os que fan a revolución, son os que levan o peso dese proceso contra non só unha elite colonial, sino varias anodadas unha a outra, pero pronto sofren, digamos, a represión, e son xa séculos de represión dun pobo que ten esa conexión, curiosamente, cos nativos exterminados. O propio nome de Haití, por parte deses escravos, rememora a quenes habitaron por primeira vez esa terra, pero a día de hoxe estamos ver como moitas veces se confunde dentro do poder os revolucionarios con contrarrevolucionarios. A día de hoxe estamos vendo como bandas armadas en Haití son tildadas de revolucionarias cando están masacrando o pobo, mentres que esas comunidades que realmente están a resistir ese avance imperial son totalmente afastadas do foco. Algo pasou así con moitas revolucións neste século. E a miña pregunta é como hoxe nos podemos defender dese poder que abrangue todo do capital, do imperialismo, e no que moitas veces se xoga a ese gatopardismo, a ese intentar esquivar os procesos revolucionarios e transformalos en outras cousas que non son o seu xerme original. Que clase de organización poderíamos facer? Non teño resposta, Daniel. Se a tivese sería un xenio, non? Percebo os problemas e non descubro nada cando afirmo que estamos nun mau momento. Nun momento que teño na cabeza o que dixen antes. En 1960 parecía existir un modelo alternativo. Eu penso que non era un modelo, pero isto non importa agora en termos de nosa... Hoxe cal é o modelo alternativo? Eu podo defender as sociedades precapitalistas, o seu dereito de autoorganizarse, de romper coas regras do capital, de fuxir a lógica da globalización, si que existe tal cousa, mas non consigo ir para alén disto. Como libertario que son, receo das respostas de carácter
estatal militarista, non? Ainda que entenda que teñen algún alicerce en termos de resistir. Pero, claro, o problema principal é que acaban por reconstruir boa parte dos elementos do sistema que desexan botar atrás, non? Eu dixen algunha vez que había 3 postulados que tiñamos que discutir e que normalmente as xentes que estamos na esquerda combativa aceitamos os 2 primeiros, mas o terceiro xera controversias. O primeiro é o capitalismo é un sistema noxento, explotador, que é obvio que é. Segundo, temos que botar abaixo ese sistema, concordamos. Mas a terceira idea é non sería moi saudável que na nosa forma de botar abaixo ese sistema reconstruísemos moitos dos elementos dese sistema. E aquí, supoño que formalmente non debe haber diverxencias, todo o mundo dirá, claro, claro, mas despois encontramos como moitos procesos revolucionarios terminan en estructuras hiperautoritarias, militarizadas, xerárquicas, que proíben calquera tipo de discusión, de tal xeito que aquí temos un problema grosso e as respostas non as temos diante dos ollos, eu ao menos non as teño diante dos ollos. Parecen ser difíciles e obviamente se tiveramos esa saída totalmente clara, pois este programa sería moito máis visto. Teríamos moita maior audiencia, sí. Pero é certo que tamén este imperialismo nunha fase que eu considero xa plenamente decadente, que se empeza a engolir a sí mesmo, fai pequenas ventanas de oportunidade. Mais aló do que puidéramos discutir dese proceso revolucionario en Venezuela, do que a día de hoxe pode significar para as distintas correntes, si é certo que as sancións que afogaron totalmente a Venezuela, que viña de ser un país totalmente dependente do petróleo, no que non se producían mesmo nin alimentos, obrigou a que unhas das saídas para esa produción alimentaria, para poder conectar a saúde dun territorio moi vasto, moi amplo, con diferentes características. Invito a ver a entrevista que fixemos a Farruco, no que fala un pouquiño desto. Nace algo que é o poder comunal. Poide que non sexa perfecto, que non sexa a idea que moitos teñen na cabeza, pero sí que é certo que esas comunas empezan a xurdir como pequenas illas, pero conectadas con pontes, na que unha pequena población, ca súa organización tradicional, comeza a producir café, a porse en contacto con outra población pois que precisa dunha ferramenta que teñen os seus vecinos, e pouco a pouco, incluso o Estado venezolano depende dese poder comunal. Non sei se aquí, insisto, con todas as imperfeccións que podamos señalar, amosa por primeira vez un proceso revolucionario que polo menos abra a porta, non a fecha de todo, ainda que sexa, insisto, pola necesidade do bloqueo, a desbotarse do seu propio poder estatal para darlle algo de protagonismo ao povo. Coñezo mal o caso, mas se os termos son eses, pareceme que o exemplo entra de cheo dentro desta estrategia de tender pontes. Claro, importa saber de onde ven ese poder comunal. Se é unha estructura que nace da base da sociedade ou nun grau ou outro é estimulada por un poder estatal interesado. E importa saber cales son os mecanismos que permiten establecer os lazos entre estas instancias do poder comunal, para alén de que o termo poder comunal non goste moito del, non? Porque, pero admito que este é unha discusión nominalista que ten. Deixa que che diga que discusións parecidas rodean o de Rojava. Claro, eu penso que do Rojava surxe porque moitas comunidades kurdas levan décadas enfrentándose militarmente a 4 estados, sendo militarmente derrotadas, en determinada altura chegan á conclusión de que se cadra é preferível abandonar a loita por un estado propio e asumir a construcción dunha sociedade autoxestionaria desde abaixo. Mais iso se desenvolve nun escenario onde hai un partido, o PKK, que opera como elemento soldador desas iniciativas e que inequivocamente xera determinado tipo de fluxos autoritarios, de tal xeito que, xa dixen antes, non hai ningún proxecto perfeito. Eu falei das limitacións e contradiccións do de Rojava, tanto máis nun escenario tan truculento como é o da Siria, non? Pois aquí hai moitas materias que discutir. Mas, en fin, creo que se os feitos son como ti os asinalas, indican que en Venezuela hai un futuro interesante porque, aínda na hipótese de que caíse o sistema hoxe imperante,
Abriu unha estructura popular de resistencia que revelaría a vontade de facer frente ao imperialismo norteamericano e a ignominia do capitalismo internacional. E non me parece pouco. Nese senso, tamén hai que sinalar esa posibilidade dunha resistencia armada tamén na Venezuela, na que existen esas milicias bolivarianas, como eles se autodenominan, que non só defenden o proceso revolucionario, sen tamén a súa propia comunidade. E saltando xa un escenario máis local para rematar esta entrevista, reflexionaba onte cun compañeiro nesta distribución parroquial na Galiza, que realmente é unha distribución territorial, unha distribución, eu penso que tamén cultural, de tradicións, que ten moita máis profundidade do que realmente lle podemos dar dese senso, digamos, máis religioso. Digamos que nace deso, pero ao paso do tempo, obviamente, impregna todo outro tipo de cosmovisións dentro desa administración territorial. Eu moitas veces reflexiono neste campo político burgués no que se está a facer, no que continuamente estamos a facer unha aposta electoralista por chegar a un poder que moitas veces non é tal, é dicir, ter unha maioría nun parlamento non é ter poder político. Estamos a deixar de lado totalmente esas organizacións que son abono, digamos, precisamente para esta organización comunal, para recuperar moitas veces cousas tan sinxelas como que falábamos antes, como ter unha distribución dos produtos agrícolas, ter unha distribución da vida, da educación, da sanidade, das relacións sociais. A día de hoxe, eu penso que todos os que nos están a ver teñen claro que moitas veces non coñecemos nin ao noso veciño, pero porque non existe esa vida comunal. Quedan esas pequenas ventanas de esperanza nese tipo de organizacións. Deberíamos mirar máis a ese poder popular que estar tan volcados unha e outra vez nese poder burgués, que non é tal, que un espellismo. ¿No? O debate é moi interesante. A ver, primeira observación. O anarquismo galego, anterior á Guerra Civil, foi un anarquismo moi doutrinal. O seu propósito era espallar as ideas anarquistas na sociedade galega e prácticamente non lle prestou atención a esas estructuras espontáneamente autoxestionarias que existían fundamentalmente no mundo rural. Hai un libro que retrata ben isto, o libro de Dioniso Pereira e Eliseo Fernández sobre anarquismo e nacionalismo na Galiza. É curioso como, porén, o incipiente movemento nacionalista galego, as Irmandades da Fala, sí que lle presta atención a esas estructuras de carácter colectiva existentes no agro. Alguén dirá que é unha atención interesada en identificar elementos identitarios, máis que transformar a sociedade. É verdade, porque era un proxecto pequeno burgués, mas en calquera caso, aí existe un interés que a maioría dos anarquistas locais non mostraron. Segundo elemento de avaliación, tú sabes que no inicio do século XX na Galiza houve un poderosísimo movemento campesino, o agrarismo, que ten desaparecido da nosa memoria de maneira rechamante. Non forma parte da memoria da esquerda galega porque a esquerda galega viviu moito dos esquemas do Marx Maduro e os labregos non interesaban. E tampouco forma parte da memoria do nacionalismo porque era un movemento, no mellor dos casos, proto-nacionalista. Mas era un movemento que rompía abruptamente coa imaxe que temos dos labregos galegos como xente que apenas ten capacidade de movilización, claramente marcada polos códigos da Igrexa. Bueno, pois era un movemento que este crego, Basilio Álvarez, non estea biografado na Galiza, di moito da condición do que temos no imaginario. Terceiro e último elemento. Eu lembro que no debate que se verificou ao abrigo das últimas eleccións autonómicas na televisión de Galiza, as 5 persoas que eran candidatas de 5 opcións distintas só parecían concordar nun elemento, a necesidade de industrializar a Galiza. E eu dixen para mí, Galiza precisa urxentemente un activo proceso de ruralización, de recuperación de soberanía alimentaria, de autosuficiencia. Mas, curiosamente, o que defendemos é un proxecto de industrialización que, dadas as reglas de xogo, ten que ser un proxecto de dependencia externa. A industrialización é altri, non nos enganemos. E en trocas estamos esquecendo que hai un traballo inmenso que realizar no ámbito que tú mencionaches. E, sen embargo, non forma parte das nosas preocupacións. Eu creo que históricamente a sociedade galega foi unha sociedade rural. E se deixa de serlo, isto non é unha boa noticia, é unha
pésima noticia. Tanto máis se acreditamos que o sistema nos leva a un colapso dificilmente evitável. Canto máis capaces sexamos en termos de reconstruir a vida rural, mellor. No bo entendido de que a reconstrucción da vida rural é tamén un proceso de reindustrialización nun ámbito distinto de aquel que propoñen os grandes capitais transnacionais. Nese senso, non quería que esquivar, rematar esta entrevista, tamén se facer esa pregunta. Moitas veces acúsase a aqueles que falan, digamos, dun decrecemento de ir en contra do traballador como se fora algo que tivera que baixar o seu nivel de vida. Pero tal e como eu entendo, o que estás a falar ahora é todo o contrario. Estamos a falar de que baixe un nivel de vida, que baixe unha cosmovisión do mundo aqueles que a día de hoxe parasitan os nosos recursos. É dicir, o traballador galego, se volvéramos a eses ámbitos territoriais da parroquia, do rural, de poder ter pequenos proxectos de vida, viviría moito mellor con produtos máis próximos, con un nivel de vida mellor. Os que perderían son aqueles de Altri, de Coren, de todas esas cousas que chegan a parasitar un pobo e unha forma de vivir. Naturalmente, pero esas críticas do decrecemento creo que ignoran o que a perspectiva do decrecemento. Non só iso, hai críticas que din que esquecemos os países do sul. Que curioso é que a maioría dos pensadores e pensadoras decrecentistas son xentes que traballaran toda a súa vida nos países do sul e agora van a abandonalos. Non, estamos dicindo que podemos viver mellor con menos. Se somos quen de redistribuir radicalmente a riqueza, obviamente. Claro, se simplemente defendemos un decrecemento e esquecemos a mecánica social truculenta das nosas sociedades, estaremos afastándonos de calquera proxecto sensato. Pois non sei se Miguel, se alguén no YouTube ten algunha pregunta, algunha consideración que facer nesta entrevista. Neste caso non temos pregunta ninguna, si temos un comentario que é de Eribaldo Aquino, que nos ven desde a lusofonía. Gratidão pela partilla, nasci no Brasil e falo desde Portugal, forza aí no traballo. Non sei se tedes un saúdo especial para os nosos seguidores da lusofonía que existen neste programa. Deixo aquí a Daniel. Eu encantado de que nos sigan dende ali, de que sigamos tezando pontes que son moi necesarios, moi precisos para poder ter un proxecto común que eu penso que vai sendo moito hora de coñecernos mellor, polo menos mellor do que pensamos, e seguir turrando xuntos por facer un futuro mellor, que é o que estamos con estas entrevistas, con estas reflexións, e agradezo moito a Carlos por estar aquí, por poder falar con nós e presentar este libro. Agradecido tamén eu, os compañeros ou compañeras do Brasil, lembrarlles que esta lingua que estamos a falar, que estamos falando, vamos dizer neste caso para os amigos brasileiros, é en sustancia a mesma que falan eles, de tal xeito que o simples feito de que entendan o que estamos a decir para nós é un motivo de orgullo e de procura dun intercambio cada vez máis feraz no futuro. Pois, por a miña parte, máis nada, moito obrigado, Carlos, pola túa presenza. Despedimos o programa, Daniel. Obrigado e grazas a todos por estar aí un día máis.